Imos coa información deportiva. Chega a oitava edición da carreira pola diversidade de Ámbar. Terá lugar este domingo e sairá desde Coroso. Este ano conta con 4 categorías máis as probas infantís, as que se suma a andaina libre e o dorsal cero. Un verán máis e xa van 8 celebrarase a carreira pola diversidade da Asociación Ámbar. A proba solidaria desenvolverase o domingo 10 de xullo a partir das 10 da mañá. Na mesma colabora o Concello de Ribeira, que destaca o papel de Ámbar e a importancia desta carreira. Agradecer a Ámbar que un ano máis pois aposte por unha actividade deportiva, unha actividade solidaria e sobre todo por unha actividade que sexa para todos, non? Creo que a carreira pola diversidade pois o di xa casi co seu título e aquí pois poden participar todos. Eu creo que hai modalidades ademais para os que están máis en forma, para os que están menos en forma como a min, que trataremos de facer esa andaina libre tamén para cumplir o obxectivo e para colaborar pois con ese dorsal cero que ademais pois creo que a causa sempre o merece. Que é un evento importante, é unha carreira eso pola diversidade. 40 anos son moitos anos, non son 40 horas nin 40 semanas, e penso que todos merecen o noso apoio, desde todos os puntos, tanto profesionais como a nivel personais, incluso de todas as edades. A presidenta da asociación, Milagros Rei, afirmou estar moi ilusionada xa que se trata dunha edición especial ao coincidir co 40 aniversario de Ámbar. Invitar a todas as persoas que nos ven, que nos escoitan, que ven o cartel e que saben desta carreira, que, por favor, que se anoten, que é importantísimo colaborar. É unha carreira pola inclusión. A inclusión, falamos de inclusión cando as persoas están todas ao mesmo nivel, entonces aí é onde queremos incidir, que é unha carreira inclusiva, onde ten cabida todo o mundo. A saída da proba terá lugar ás 10 da mañá dende Coroso e serán 5 km de carreira. Haberá 4 categorías: zapatilla, zapatilla inclusiva, handbike e cadeira de atletismo, ademais das probas infantís e da andaina libre que se pode realizar ata o propio día da proba. O percorrido son 5 km, así que é unha andaina e unha carreira asequible, que eu creo que podemos realizar nun estado de forma mediano, vale? Non fai falta tampouco ser un virtuoso para facer uns 5 km e axudar á causa. E senón, pois eso, sempre está a categoría da andaina. O recorrido pasa desde o centro de Raqueta, pasamos polas Carolinas e chegamos ata a antigua parada de buses, ali ao Malecón, e volveríamos polo paseo de Coroso. As inscricións poden realizarse aínda ata mañá a través da web cronotec.es e terá un custo de 6 euros por persoa. Aqueles que estedes dudando porque nunca fostedes a unha carreira competitiva, porque nunca participastedes con tanta xente, porque só ides correr solos polas mañáns, pois todos eses animádevos porque aquí sí que vale a pena. É unha carreira inclusiva, pero un ambiente festivo, un ambiente competitivo e festivo, no que compartimos todos o mellor de nós. Entonces, animádevos, porque falabades da causa. A causa este ano, cos cartos que se obteñen desta carreira, vanse a empregar en actividades de ocio e participación social das persoas usuarias do noso centro. Un dos participantes da proba será Moncho Vidal, un habitual na mesma. Me gusta coder e conocer chavales, máis chavales, gente de fora. E quere ganar con campeones, que ganar a todos, mas si podo. Está previsto que na oitava edición da carreira pola diversidade participen preto de 200 persoas, máis as que tamén o fagan a través da súa colaboración co dorsal cero.